Olivia, bailarina de claqué de primeira. A un lado, que chega a estrela do claqué. Paso e salto, paso e salto, paso e salto. <laughs> Ten cuidado, Olivia, o chan esvara. Non quero que fagas paso e esvarón. Vale, mamá, pero mira, pra atrás. Gústache, William. Mira isto. Rula, por que non descansas un pouco? Non podo, teño que ensaiar o meu baile de claqué pra función desta noite. Francine e eu somos compañeiras e queremos que saia exclaquecional. Son cousas de bailaríns excepción... Cuidado con ese bol. Nais! Ai! Ai, Olivia, estás ben? Eu sí, pero non che sei o meu pé. Aí tes unha escaiola nova pra un pé roto recentemente. Xa podes levantarte e dar unha volta pra veres que o teu pé estará ben. É certo, non doe nada. Isto doe. Non. E isto? Aínda non. Ah, daquela xa está. Casi. Olivia necesita unhas cousiñas. Muletas pra axudarche co equilibrio. E como es unha paciente tan boa... Adesivos! Levar escaiola é como levar tiara. É raro e especial e vaiche ben con todo. Non me chega a hora de que Francine a vexa. <laughs> Ai, Ian. Que dis, Francine? Que che parece? Creo que... Crees que é moi guai, xa o sei. Queres firmar nela? Gardeiche un espazo. Que pasa? Como vas poder bailar esta noite no noso espectáculo cunha escordadura no pé? Fácil, así. Ai! Iso era o que temía. Espera. Esquecín usar as miñas muletas. Ai! Ai. Olivia, de verdade que me gusta ser a túa compañeira, pero temos que deixar de autoenganarnos. Non podes bailar cunha escaiola no pé. Sinto. Ei, Olivia! Algúns dos adesivos están caendo. Dásme algún dos teus? Para, Ian, intento pensar. Teño que dar coa maneira de bailar no espectáculo desta noite. Poida que só necesito unha escaiola mellor. Podo imaginala. A paciente está preparada pra unha escaiola moito, moito mellor. Estou, doutora. Prepárate pra unha mellora completa de escaiola. Grazas, doutora. Esta escaiola é moito mellor. Nunca me vou separar dela. Só necesita unha cousa máis. Mira, estou bailando, estou bailando. Estou caendo, estou caendo. Ai, ten que haber unha forma de que poida bailar sen caer, Ian. Oxalá soubese como facelo. Ei! Iso é! Vou construír o meu propio andador. Será máis grande que o de William. E en lugar de andar, hei rodar e bailar con el. Sabes unha cousa? Coas rodas axeitadas pódeche funcionar. Xa atopaches rodas. Non. Pero encontrei isto. Perfecto, vamos. Que me dis das rodas? Creo que aínda necesitamos rodas, Olivia. Veño agora mesmo. Aquí tes, Ian. Rodas. Unha chea delas. Sí! Vale, William, a hora da merenda acabou. Cómpre sairmos a rodar. Eh? Ei, nenos, viste las rodas de William? Espero que non che importe, pero necesitámolas para o meu invento. Ves? <laughs> Sento aquí e as pernas van aquí. Chámolle o bailador de claqué a Olivia. Vaime axudar a bailar esta noite. A bailar? Pero, Olivia, é o teu pé. Unha bailarina nunca para. <laughs> Vale, sempre e cando unha bailarina devolva as rodas onde sabe. Adiante co espectáculo. Perdóeme, Ai, imos chegamos. sentar diante. Boas tardes a todos e benvidos ao espectáculo de baile. Haivos moitos nervios nos bastidores. Aos bailaríns non lles chega a hora de demostrar o que aprenderon. Así que empece o espectáculo. Hola, Olivia. Hola, Francín. Olivia! Preparada para o noso gran baile? Non, quero dicir, sí, quero dicir, non pensei que ao final puideses bailar. E encontrei outra parella. Harold Hockenberry. <laughs> Hola, Olivia. Un traballo marabilloso, nenos. E agora, as próximas bailarinas, Sofía e Alexandra, van bailar un merengue. Grazas, Harold, pero podo seguir eu desde aquí. Queres dicir que non teño que bailar? Ui, podo aínda levar o sombreiro? Leva. Todo está preparado, Olivia. Que está preparado? Xa verás. E agora, na nosa actuación final, Francín. E Olivia. E Olivia. Olivia. Guai! Funciona! Con volta, nenas! Máis rápido, Francín! Ah! Non podo mirar. Tachán! Esa é a miña nena. Hora de deitarse. 5 minutos máis. Estou ensinándolle a William como bailar claqué. Ta, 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 ta. <laughs> Antes de bailar, William ten que aprender a camiñar. E vós os dous tedes que dormir. Pero non estou nin un pouquichiño cansa. Boas noites, Olivia, o día rematou. Non podo ir dormir. Tantas cousas que quero facer eu. Déitome, non podo deixar de pensar en mañá e nas cousas que poden pasar. A montaña que escalarei, o cadro que eu pintarei, o cabalo que terei que domar ou o trapecio no que voarei. Princesa médica, escritora, astronauta, desde a selva ao ancho mar. E sen protestar vou seguir, pero eu non quero ir dormir. E aínda hai tanto por facer. Soña cousas bonitas, miña bailarina.